Bueno, vou intentar responder ás expectativas. Moi boa tarde. En primeiro lugar, quería agradecer o convite á Semana de Filosofía aquí a Garrido, non? Unha semana donde, bueno, especialmente fai uns anos, cando eu tiña maior disponibilidade para poder achegarme, pois teño escoitado moitas intervencións ben interesantes, non? Hai algunhas que recordo con especial agarimo, pois como a de pois, xente como James Petras ou Evo Morales ou mesmo tristemente falecido Eduardo Galeano, non? E, bueno, de outra banda, tamén quero agradecervos a vosa presenza hoxe aquí, non? Eu o que quería é falarvos pois, de inserción de Galiza no Estado español e deste no marco da Unión Europea, que é unha inserción que se produce dun xeito que eu considero políticamente dependente, o que implica unha carencia de capacidade de decisión sobre cuestións fundamentais e, dende un punto de vista económico, periférico, polo tanto, alleo a centros de decisión política e económica. E de como este rol afecta a nosa economía, o desenvolvemento propio e endóxeno dun territorio e, ao fin e ao cabo, pois, o benestar das persoas. Ben sei que non é fácil transmitir estas ideas, pois moitas veces as manifestacións pois, desta dependencia producense dun xeito sutil, pois, camuflado entre políticas asépticas desde un punto de vista territorial ou mesmo camuflado baixo supostas leis de mercado. Bueno, vou comenzar cunhas pinceladas sobre a nosa pertenza no espazo da Unión Europea, que ven marcada pola doble condición de dunha banda sermos un país que se integra deste xeito dependente no Estado español e o feito do propio Estado español integrarse como periferia europea pues, nun sentido económico, non? O Estado español forma parte desto que se ven a chamar a periferia europea, os países do sur, nun contexto onde a actual crise mostrounos con toda a crudeza pois as limitacións e as eivas deste proceso de integración europea. Xa que, se ben esta é a crise do neoliberalismo económico, pois é tamén e, sobre todo, pois a crise dun modelo de integración económica e monetaria levado a cabo pola Unión Europea, que amosou, dende logo, os seus efectos máis devastadores na periferia europea. E a reacción da Unión Europea ante a crise pois, tampouco deixa lugar a dúbidas sobre os intereses aos que obedece esta Unión, non? Bueno, como todos e todas sabedes, pois, rapidamente deseñaron cuantiosos rescates bancarios para salvaguardar os intereses do capital financeiro a costa de empobrecer a maiorías sociais. Que o que quedou patente é como este espazo está deseñado para primar, para garantir os intereses pois, dun capital primordialmente financeiro e primordialmente tamén franco-alemán. Se existían precedentes que nos falaban dun proceso de construción pois, primordialmente basado nestes intereses, un proceso que crea desigualdades sociais, territoriais, así podíamos falar da ortodoxia monetaria do Banco Central Europeo, que só foi modificada cando existía xa risco de real de quebra de algún país. Podríamos falar das rixidas normas fiscais e orzamentarias consagradas no Tratado de Maastricht. Podríamos falar tamén da Directiva de Servizos, da coñecida como Directiva Bolkestein, etc. En todo caso, estamos a falar dunha situación de dependencia de Galiza no Estado español, é lóxico que esta dependencia condicione a nosa inserción, a inserción de Galiza na Unión Europea. Xa dende as negociacións das condicións de entrada da Comunidade Económica Europea, pois pudemos comprobar como seían mellor parados os intereses da horta mediterránea que os intereses dos sectores productivos galegos, non? Os anos posteriores á integración, pois, podemos comprobar como existiron efectos negativos evidentes, a desindustrialización do sector naval, da siderurxia, e diferentes trabas pois, tendentes a minguar a capacidade productiva pois, do sector pesqueiro e tamén do leiteiro.
É certo que existiu unha política de fondos comunitarios pois para as zonas de menor renda per cápita, que Galiza recibeu amplas, bueno, unha cantidade considerável de fondos estruturais, o cal tampouco debe ocultarnos unha escasa chegada de outros fondos ao noso país. En todo caso, nin para Galiza, nin en xeral para as rexións obxectivos destes fondos, pois cumpliron o seu obxectivo declarado de provocar unha converxencia coa Unión Europea, non? Ben, un bo exemplo de como funciona o Estado español e das cousas que vos quero transmitir hoxe, pois foi o reparto dos fondos de cohesión europeos. Estes fondos negociáronse ca entrada de España e de Portugal na Unión Europea. E son uns fondos que se crearon ad hoc para estes estados, pois baixo a condición económica de que eran uns fondos que se daban para os estados que tivesen menos do 90% da renta media europea, que casualmente eran estes dous. Ben, pois xa me diredes se é ou non é un fraude de lei que uns fondos que recibes por ter menos do 90% da renta media europea pois os invistas principalmente nun territorio, nunha rexión que ten o 117% desta renda media, que foi o que ocorreu entre o 2000 e o 2006 coa construción da T4 en Madrid con estes fondos. Ben, en definitiva, Galicia está inserida na Unión Europea dende unha posición que podemos denominar periferia da periferia, o cal dificulta enormemente o noso desenvolvemento, tendo como efecto máis evidente as limitacións anteriormente comentadas, pois a respecto de sectores productivos, como o leite, como o naval e o eido pesqueiro, principalmente. Ben, como mencionaba anteriormente, pois a nosa situación dentro do Estado español é definida por unha ausencia, por unha falta de soberanía en torno a múltiples cuestións. E isto ten un impacto directo na nosa economía. Pois as decisións que se adoptan sobre moitos temas ignoran as nosas necesidades e as prioridades do noso país, xa que adoitan a respostar a outros intereses, cal pois tradúcese pois en efectos negativos sin determinadas limitacións. Existen varios exemplos desto, que será o que comente a continuación, pois como unha política estatal de infraestructuras cunha concepción radial pensada dende e por a capital do Estado, un sector eléctrico onde Galiza ten unha condición de productor excedentaria e soporta uns custos sociais e medioambientais e, sin embargo, non obtén ningún beneficio desta condición de productor excedentario, ou tamén unha reestructuración bancaria que para o noso país tivo como unha consecuencia a perda de entidades financeiras propias e un espolio sin precedentes do noso aforro. Por algo é que varios economistas teñen acuñado o termo de capitalismo castizo, pois para referirse á importancia que ten estar próximos círculos de poder da capital do Estado español para deseñar políticas en función dos seus intereses e deste xeito pois obter beneficios e manter unha posición dominante. Ben, comenzando polas políticas de infraestructuras e transporte, estas son fundamentais para a ordenación dun territorio, polo que contan tamén cun gran potencial para ordenar e xerarquizar un territorio e, así mesmo, o seu poder político. Así, sinala o autor Germain Bel, no libro España, Capital, París, que o caso español é extremo no uso das políticas de infraestructuras ao servicio da xerarquización territorial e da ordenación do poder do Estado. Di o autor que este obxectivo tivo no Estado español moita máis importancia que a atención ás necesidades prioritarias do transporte, tanto do sistema productivo como da mobilidade interurbana, que é a principal orientación da política de infraestructuras e de transporte pois nos países do noso entorno.
Polo tanto, con respecto ás infraestructuras terrestres, no Estado español responden ao seguinte esquema. Unha estrutura radial, donde o centro dese radio corresponde a Madrid, o comezo da construcción sempre polo centro dese radio, dende ese quilómetro cero que parece estar na orixe de todo tipo de creación quilométrica, e, por último, dos diferentes radios, o que une Madrid con Galicia sempre ou o último ou o penúltimo en construirse. Así, con respecto ao desenvolvemento das autovías e das autoestradas, as impulsadas polo Estado tiveron como criterio xeral que aquelas que partían dende Madrid, que seguían a estrutura radial, obtiveron financiamento público, como é o caso das autovías que nos enlazan coa Meseta e con Madrid. Sin embargo, as que non respondían a este criterio, pois foron financiadas primordialmente mediante os usuarios a través das peaxes. E aquí o exemplo témolo na AP9. O AVE seguiu o mesmo esquema radial. Todas as liñas partiron de Madrid a provincias. Hai unha cita daquela presidente Aznar que é moi elocuente neste sentido. Decía no seu discurso de investidura, tras a maioría absoluta que obtivo no ano 2000, onde expoñía as prioridades de investimentos en infraestructuras, e falaba dunha rede ferroviaria que, en 10 anos, situará todas as capitais de provincia a menos de 4 horas da capital de España. Ben, a cita fala ben as claras de cal era a concepción na materia, aparte de falar tamén ben as claras do que é unha promesa incumplida. Tampouco foi a única cita neste sentido. 2 anos antes, o que era ministro de Fomento, Arias Salgado, pues, sinalaba que unha das prioridades do Ministerio era afortalar o centro peninsular e pôr en marcha unha serie de investimentos que tivese en conta os 200 km á redonda de Madrid e a conexión de certas rexións co centro. Tamén, no ámbito aeroportuario, o Estado español viu unha situación bastante anómala. De feito, podemos decir que é o único Estado da nosa contorna que, contando con varias cidades con aeroportos de grandes dimensións, estas son controlados e xestionados pois, por unha única entidade dependente do goberno central, como é AENA. Un modelo arcaico, pero serve para que o centralismo político pois, poida xerarquizar aeroportos, áreas urbanas e as súas relacións. Permite controlar os investimentos, as taxas, cuestións de política comercial, como a asignación de franxas horarias para as operacións dos avións, as relacións comerciais coas diferentes compañías, tráficos internacionais, etc. Entón, podemos dicir que a política aeroportuaria do Estado, igual que as outras políticas de infraestructuras terrestres, pois, responde máis a criterios de política, de ordenación e xerarquización territorial que os criterios propios que deberían orientala, non? Algo así ocorre co eido marítimo, donde existe tamén un control centralizado cos portos de interés xeral. Ben, outro exemplo do rol que se otorga a Galiza no Estado español, comentaba Garrido, é o que nos amosa a configuración do sector eléctrico, onde históricamente a Galiza foi adxudicado un papel suministrador de enerxía que tivo como efecto que favoreceu a industrialización doutros territorios sen apenas beneficios no país. Fúmonos especializando na xeración de electricidade a través de aproveitamentos hidroeléctricos, de xecementos de carbón, posteriormente a través do eólico, de ciclos combinados, ata unha situación actual onde Galiza é excedentaria na produción de electricidade. Exporta entre un 25% e un 45% da enerxía que xeramos, dependendo fundamentalmente das características climatolóxicas do ano en cuestión. E como ben sabemos, o noso territorio tivo que soportar custos sociais e medioambientais derivados desta especialización.
desprazamento de poboación, asugulamento de vales, contaminación. Mais, por ser un deseño eléctrico que foi allé aos intereses de Galiza, non obtivemos ningún beneficio desta condición de produtor excedentario. Existe unha imposición estatal dunha tarifa única en todo o Estado que nos impide obter ventaxas desta condición. Isto non é así noutros países. Noutros países existen tarifas diferenciadas en función dos diferentes territorios e en función da súa condición de excedentaria ou importadora de enerxía. Nin tan sequera foi sempre así no Estado español, que foi durante o franquismo cando se unificou a tarifa para todo o Estado. Feito consumir electricidade perto de onde se produce, reduce as perdas no transporte, polo tanto, reduce o seu custo e tamén o seu impacto ambiental. Mais, a prioridade no territorial en materia de enerxía eléctrica foi garantir que territorios onde prácticamente non se produce enerxía puidesen acceder a ela pois, sin ningún tipo de peaxe ou custo a maiores. Polo tanto, o sector eléctrico no Estado español non só é un problema dunha regulación totalmente opaca e feita a medida dun oligopolio eléctrico, que tamén, senón que tamén ten unha clara componente territorial. Ben, un problema similar acontece co seguinte exemplo, que é o que ten que ver co sector financeiro. Acabamos de vivir un proceso de rescate, de reestructuración financeira, que resultou pois moi evidente cales foron as prioridades pois para o Estado español e para a Unión Europea, non? Inxentar miles de millóns en entidades financeiras mentras exixían todo tipo de recortes en materias sociais. Pero tamén temos que preguntarnos como afectou esta reestructuración no territorial, como afectou o noso país, e se, cando menos, abriu a vía do crédito para financiar a nosa economía, que era o que se nos decía que iba a suceder con esta reestructuración. Ben, pois analizando os datos que publica trimestralmente o Banco de España sobre o volume de crédito e depósitos, obtemos dúas conclusións claras. A primeira é unha existencia dun espolio do aforro galego. Así, Galiza é o territorio do Estado que ten a peor relación entre créditos e depósitos. Isto é, de cada 100 euros que hai en Galiza en depósitos, só 74 se destinan a créditos no país. Isto significa que en Galiza hai 14.729 millóns de euros en depósitos que emigran e que sirven para proporcionar crédito noutros territorios do Estado. Así, mentre a poboación galega representa o 5,9% do conxunto do Estado, o volume de crédito galego sobre o conxunto estatal é do 3,2%, é dicir, prácticamente a metade do que pesa a nosa poboación. Tamén temos que preguntarnos cal é a evolución recente nos últimos anos. Aí ten especial interese analizar o que sucedeu a partir do 2009, porque a partir desta data abrangue o período de crise económica, abrangue tamén o período de goberno de Feijóo e abrangue todo o proceso de reestructuración financeira e bancaria, non? Unha reestructuración onde nun primeiro momento pois, dotáronse avais e axudas á banca e posteriormente, mediante a creación do FROP, pois levouse a cabo unha reestructuración que o que supuxo foi o remate dun modelo onde a banca compartía mercado coas caixas de aforro. No noso país, isto supuxo a desaparición das caixas galegas, primeiro coa súa fusión, a seguir coa súa bancarización, e rematou o proceso coa súa venta a precio de saldo. Recordemos que se vendeu por 1.000 millóns despois de isentárense máis de 9.000 millóns de recursos públicos, e que en 2 anos xa dou máis beneficios do que lles custou mercala.
Neste proceso tamén se produciron pois, as absorcións e ca conseguinte perda de galeguidade do Banco Pastor, do Banco Gallego ou do Echevarría. Así, neste período, dende o 2009 até a actualidade, aparecenos tamén moi claro unha segunda conclusión, que é que Galiza presenta a peor evolución do crédito de todo o Estado. Dende o 2009, todas as comunidades pues, viron empeorada a súa relación entre créditos e depósitos, e todas as comunidades, todos os territorios do Estado, tamén viron reducido o seu volumen de crédito. Pero das 17, foi Galiza donde este proceso se dou con moita maior intensidade, de feito. No 2015 se concedían 74 euros por cada 74 euros de crédito por cada 100 que existían en depósito, 6 anos antes, no 2009, concedíanse 132 euros de crédito por cada 100 de depósito. Isto supón unha reducción desta relación dun 44%, que é o doble que a media estatal neste período. E con respecto ao volumen total de crédito, pasa dun 71.200 millóns a uns 43.000 millóns, que é unha caída de 28.200 millóns de euros no volumen de crédito, que supón unha caída tamén de case un 40% e que prácticamente duplica a caída do crédito a nivel estatal, que foi arredor do 25%. En resumo, que segundo os datos oficiais, Galiza é a comunidade autónoma que ten un volumen máis baixo de créditos en relación cos depósitos e é donde tanto esa relación como o volumen de crédito registraron unha peor evolución nos últimos anos, xa que logo os datos amosan claramente a existencia dun espolio donde o aforro das galegas e dos galegos emigra e, dende logo, non redunda na concesión de crédito para a dinamización da nosa economía e dos sectores productivos. Tampouco é que se trate dun problema coxuntural destes anos, xa que da expatriación do noso aforro xa falaban na altura de Lois Peñanovo ou do propio Alexandre Bóveda. En sentido contrario, con respecto á evolución recente, os territorios onde menos se resinte o descenso de crédito foron o País Vasco e a Comunidade de Madrid, do cal sacamos dúas conclusións. A primeira é que o territorio que mellor resisteu, o País Vasco, é aquel onde as caixas de aforros permaneceron pues, máis ligadas ao territorio e a economía productiva, que foi o caso do País Vasco. Así tamén vemos que o modelo das caixas de aforros, pois que as súas eivas, grandes eivas que tivo, pois tamén nos evidencia que ferramentas propias do país pois son útiles para traducir o aforro en crédito e que este revierta no desenvolvemento económico. E doutra banda, a pesar do descalabro, do auténtico descalabro de Bankia, o outro territorio que mellor evolucionou foi a Comunidade de Madrid. Polo que, tendo en conta a orientación da reestructuración e a vista dos resultados, este proceso tivo como consecuencia evidente unha centralización e unha concentración bancaria sin precedentes, favorecendo unhas élites políticas e económicas radicadas na capital do Estado español. Deste xeito, Madrid ten a mellor relación entre crédito e poboación do Estado e cun 13,7% da poboación posúe máis da cuarta parte do crédito do Estado, cun 27%. E é precisamente sobre estas élites do que quero falar a continuación. Creo que a crise económica pues, estános a mostrar como existen unhas élites políticas económicas que controlan pois unhas esferas de poder fundamentais que usan en beneficio propio, moitas veces cunha sensación case que de total impunidade, pois apropiándose dos recursos de todos, dos recursos públicos, pois ben a través dunha rede corrupta ou ben a través dunha non menos importante corrupción legalizada. Isto algúns deronlle
en chamar a casta, bueno, un concepto que máis alá de moitas outras obxeccións, creo que resulta incompleto porque se esquece dunha dimensión que eu considero fundamental que define esta élite, que non é outra que a territorial, xa que a capitalidade do Estado e a estrutura de poder centralista son o instrumento necesario para manter e para reproducir o seu poder. E isto non se trata dunha característica coxuntural tamén ligada ao actual momento histórico. É un elemento inherente á propia configuración do Estado español. Hai varios autores que destacan a relevancia que ten a elección de Madrid como capital da corte no seu momento. Dadevos conta que as principais capitais europeas situáronse en lugares con acceso ao transporte marítimo fluvial, xa que até tempos recentes pois era o medio de transporte máis rápido, máis barato e máis seguros. Xeito que se favorecían así os intercambios comerciais, a chegada de innovacións, etc. Aí a excepción foi Madrid, que está a centos de quilómetros de redes comerciais fluviais navegábeis e das marítimas. Outro dato que nos fala da anomalía desta escolla é que se trata, despois de Andorra la Vella, da capital europea que está situada a maior altitude, o que nos dá tamén un claro exemplo da dificultade dos accesos e do seu illamento. Feito, cando Felipe II decide que Madrid fose capital do reino, esta nin tan siquera era a vila máis importante da meseta, que é outro exemplo máis pois dunha bondade de alonxamento dos centros económicos e comerciais máis dinámicos que tivo esta escolla. Este illamento defineu unha capital pois totalmente cortesana, situada á marxe dos fluxos comerciais, das ideas, das innovacións. Bueno, un contexto que tamén dito sexa de paso é o que configura pois ese carácter fortemente pois reaccionario que teñen as élites españolas. Neste contexto, o xeito de acadar o éxito económico, a prosperidade, pois é a proximidade á corte, gozar do seu favor, e este xeito de acadar o éxito pois é unha maneira de prosperar que apenas se ve alterada ao longo dos séculos. É unha estrutura de poder que sobreviviu, fose cal fose, a estrutura de goberno, posto que non cambiou de maneira sustancial o que é esa estrutura que lle dá pé, que é a configuración do Estado español. Así, pois é como ten as súas raíces o que varios economistas deron en chamar o capitalismo castizo, que é basado na obtención de beneficios en base á proximidade e aos favores do poder capitalino, e este sigue sendo a forma de capitalismo dominante no Estado español, non? No cal podemos decir que a estrutura territorial pois ten unha importancia capital. Esta dinámica histórica topa un novo punto de inflexión durante a dictadura franquista, que é o caldo ideal para perpetuar o modelo. Centralismo político e autarquía económica pois provoca que todos os intereses económicos pois pasen invariablemente pois polas estruturas do réxime, polas estruturas de poder situadas en Madrid. É así como o franquismo pois sentou as bases que caracterizan actualmente este modelo: regulacións ad hoc, concesións aos amigos, portas xiratorias, etc. Transición, do mesmo xeito que non resolveu unha articulación da realidade plurinacional do Estado español, tampouco mudou esta grotesca modalidade do xa de por sí modelo capitalista, inxusto modelo capitalista actual, non? Xa que, bueno, continúase
cunha perfecta armonía entre o férreo poder político centralista e os lobbies económicos madrileños. Aí, o Borbón Juan Carlos aplicouse a fondo en manter e perpetuar este modelo, pues, creando unha simbiose perfecta entre o seu poder, o do seu círculo de amizades e os intereses de todos eles en común, non? Isto é unha historia onde aparece Villarmir, o que non é un marqués, aparecen pois Manuel Pardo, que recordaredes esa na altura estivo implicado no escándalo das Torres Quío, e o fillo actual é o actual presidente de Endesa, aparece Gerardo Díaz Ferrán e un largo etcétera de persoeiros, non? Un relato pois, bueno, salpicado tamén de múltiples escándalos, de íntima relación con varias dictaduras, especialmente as árabes. Aí, pois, o proceso de empresas públicas tamén se encadra neste modelo, non? Recordemos Aznar nomeando presidente da privatizada Telefónica o seu compañeiro de pupitre Juan Villalonga. E na actualidade, pois a manifestación máis gráfica deste modelo podemos vela na composición do IBEX 35, das 35 empresas máis importantes do Estado, que está cheo de empresas dependentes de regulacións estatais, de concesión de obra pública. Así atopámonos a petroleiras privatizadas como Repsol, grandes expoñentes das portas xiratorias, como determinados bancos e as eléctricas, ao tempo que tamén dependentes de regulación, do BOE. Tamén están aí as constructoras de obra pública e diferentes prestadoras de servizos, como SACIR, como ACS, como FCC, totalmente dependentes da relación e do favor político. E todas elas teñen en común que están radicadas pois, na proximidade do poder político centralista o que conforma un forte, fortísimo lobby madrileño cun inmensísimo poder dentro do Estado español. A expresión máis simbólica desta casta castiza que poderíamos chamar pois podemos atopala no palco do Santiago Bernabéu. Ali xúntase o poder económico e o político, ali péchanse os grandes amaños e, bueno, simbólicamente, pois está a figura do propio presidente do Real Madrid, Florentino Pérez, que ao mesmo tempo é presidente de ACS, unha constructora cuxa filial, Dragados, pois, comenzou beneficiándose de man de obra esclava de presos durante o franquismo. Na actualidade, un dos principais accionistas da constructora é a familia March, que descende de Juan March, que foi un dos principais financiadores do golpe de Estado franquista. E a CS pois, foi unha das grandes empresas, unha das grandes beneficiadas na expansión de obra pública no Estado español, autovías, alta velocidade e a tempo que beneficiada dos favores do poder financeiro. E as excepcións a estas empresas no IBEX 35 pois, son escasas e proveñen pois, da periferia do Estado, non? Pois, sendo empresas con un contido un carácter máis industrial e, polo tanto, non dependentes de regulacións ou de determinadas decisións políticas discrecionais sobre o sector. Sirva o caso de Inditex como exemplo. Eu personalmente podría poñer e poñolle moitas pegas ao seu modelo de producción e de negocio, pero eu creo que unha delas non é que o seu medre e a súa posición actual se debese a unha relación privilexiada co poder e a unhas decisións e unha regulación feita á súa medida, non? Polo tanto, isto nos leva a que o actual modelo político institucional territorial actual, basado nesa indisoluble unidade de España, pois ten claramente unha base material económica, xa que responde ao deseño destas élites. Planifican economicamente en función dos seus intereses
E, por outra parte, tamén exaltan pois, sentimentos de unidade, de patriotismo español, e, posto que saben moi ben que é a actual articulación do Estado a que lles garante pois, os seus actuais grandes beneficios. Ben, vou rematando xa. Despois destes exemplos, que o que pretendía era tratar de amosar pois, como a falta de capacidade, falta de soberanía e de decisión sobre diversos temas, pois, condiciona e lastra o noso desenvolvemento, pois, quixera rematar tocando un tema ben interesante que é o relativo a relación, a solidariedade que existe entre territorios, o debate se un territorio pode ou non por si mesmo, se existe unha solidariedade estatal que nos axude, etc. Non? Ben, existe un discurso oficial que trata de presentarnos a Galiza como un territorio atrasado, que depende para subsistir pues, dunha suposta solidariedade estatal. As balanzas fiscais son o instrumento que usan para defender esa tese. As balanzas fiscais é un instrumento económico que o que fai é imputa territorialmente os gastos e ingresos do sector público nun período de tempo determinado nun territorio e calculan o saldo fiscal resultante nese territorio. É dicir, no caso de Galiza, calcula cantos impostos pagamos, canto se gasta en Galiza polas diferentes administración e cal é o saldo. Ben, o Estado publicou estas balanzas no 2008 e retomouse a súa publicación recentemente, no 2014 e 2015. Bueno, sempre referidas a datos de tres anos antes, non? Bueno, estas balanzas son un instrumento polo cal Cataluña denuncia que existe un espolio fiscal, un déficit fiscal, non? Pues, todos os estudos indican que en Cataluña pues, recádase moito máis do que despois se gasta a través das diferentes administracións. Con respecto a Galiza, estas balanzas fiscais o que nos ofrecen é un superávit fiscal. É dicir, que aquí gástase máis do que se recada. Bueno, con estes resultados, pues, así a visión máis centralista o que trate de presentarnos o noso país, a Galiza, como un territorio atrasado que depende para subsistir dunha solidaridade estatal. E en este sentido, no que eu quería rematar pois, facendo unha fonda crítica tanto á metodoloxía empregada nestas balanzas fiscais oficiais como a determinadas interpretacións que se realizan dos seus resultados. Con respecto á metodoloxía, todas as escollas metodolóxicas das balanzas fiscais oficiais pois teñen como clara intencionalidade política reforzar unha concepción centralista do Estado e minimizando pois, os múltiples beneficios dos que goza Madrid polo efecto capitalidade e xa que logo pois, reforzar unha falsa idea de que somos un territorio subsidiado. Así, nestas contas, pois compútase a Seguridade Social Contributiva. Dadevos conta que o actual sistema de pensións é un sistema de reparto que as prestacións contributivas parten das cotizacións das persoas traballadoras, polo tanto, dunha banda, son un dereito adquirido e, por outra parte, existe un desfase temporal entre o momento da cotización e o momento onde recibes a posterior pensión. Polo tanto, sendo importante pois, o fluxo que se dá na Seguridade Social, ningún caso pode considerarse como un ingreso ou un gasto do Estado con relación cos territorios, xa que a súa natureza, pois, obviamente, non é fiscal. Ben, outra cuestión metodolóxica moi criticável pois é a do criterio para imputar gastos e ingresos que se utiliza. Que significa isto? Cando non se ten moi claro a que territorio pertence un ingreso ou un gasto, pois hai que usar algún criterio para imputar
imputalo aos territorios, canto se recauda en Galiza ou canto se gasta en Galiza de algo, non? Ben, as balanzas fiscais oficiais usan un método que se chama de carga-beneficio, que aparte leva note últimas consecuencias, que é un método de moi dubidoso uso para esta materia. Vou intentar explicar este método cun exemplo. Se temos que imputar os gastos de defensa do Estado entre as diferentes comunidades, pois podemos ver en que territorio están ubicadas as diferentes instalacións militares, canto se gasta nelas, e imputar eses territorios, pois según se gasta nas diferentes instalacións militares. Pero, que fai o método carga-beneficio? É un método que pon o acento no individuo e no que chaman o seu benestar e o que paga e o que recibe do Estado. Entón, este método di, como o gasto en defensa beneficia a todos os cidadáns por igual, xa que, por exemplo, se hai unha invasión, pois vai a defendernos a todos por igual, independentemente de onde vivamos, pois que facemos co gasto en defensa? Imputámolo entre todas as comunidades autónomas dunha maneira proporcional á poboación, de xeito que pois todas as comunidades autónomas teñen o mesmo gasto en defensa per cápita, independentemente pois, de onde se localicen as instalacións militares, os cuartéis, o Ministerio de Defensa, etc. Non? Pois este criterio xa chega ao esperpento en partidas como o persoal administrativo da Casa Real, onde empregan tamén ese fantástico razoamento de que todos nos beneficiamos da existencia da Casa Real. Ou partidas como alta dirección do Estado e do Goberno, onde tamén se reparte o montante do gasto en función da poboación, pois obviando por completo pois que a gran maioría destes traballadores públicos residen na Comunidade de Madrid. Tamén usan o que lle chama un efecto desbordamento, que isto é que hai bens ou servizos, como o Museo do Prado, a Biblioteca Nacional, o Palacio Real ou o Teatro Real, que tamén din que en parte contribúen ao benestar dos residentes de outros territorios, que tamén poden ir ali e velo, non? Entonces tamén se imputa parte do gasto nestas entidades, pois, por exemplo, aos galegos. Ben, en Galiza teñense realizado varios estudos para cuantificar estes fluxos fiscais entre o noso país e o Estado. Teñense tentado realizar balanzas fiscais, non partindo dos datos publicados oficialmente, pero superando estas eivas metodolóxicas, obtivéronse resultados ben diferentes. Alejandro Ballesteros, nun estudio da USC, titulado O camiño cara a unha balanza fiscal de Galiza, que data do 2008, pois en chegar a elaborar unha balanza fiscal, si que concluía que, usando o método fluxo monetario, que sería un método alternativo da carga-beneficio, e si que imputaría os gastos en función do territorio onde se realizan, e sen ter en conta este efecto que vos comentaba antes da seguridade social contributiva, entre outros pequenos outros axustes metodolóxicos, pois cambiaría o signo da balanza fiscal para Galiza. Quenes realizaron cálculos, quenes elaboraron balanzas fiscais, pois foi dunha banda o economista Xosé Díaz e doutra banda tamén os tamén economistas da USC Xavier Vence e Alberto Turnes, e en ambos estudos chegan tamén ao resultado de que usando o método do fluxo monetario, que é o máis acaído para a comparativa entre os diferentes territorios, e usando e sin ter en conta o efecto da seguridade social, pois efectivamente o saldo para Galiza é deficitario. Isto é, que aquí recaudamos máis do que se gasta despois no territorio. Polo tanto, observamos que en estudos con escollas metodolóxicas máis racionais o resultado final é ben diferente. En todo caso, tampouco se pode extraer unha conclusión definitiva sobre o signo dos fluxos fiscais entre Galiza e o Estado, a tenor de todos os estudos existentes, pero, en todo caso,
o mellor xeito de introducir transparencia, se o que se pretende, pois sería territorializar aquí todos os impostos, entón quedaría moito máis claro o que se recada aquí e o que finalmente se gasta. Ben, e xa por último, con respecto á interpretación dos resultados, non? Creo que é un grave erro deducir do resultado dunha balanza fiscal as capacidades ou incapacidades dun territorio para valerse por si mesmo. Un debate pues, mínimamente riguroso sobre esta cuestión debería incluir unha análise completa de todos os fluxos económicos, comerciais, enerxéticos que se producen entre ese territorio e o Estado ao que pertence, con series temporais amplas, e, sobre todo, quizáis o máis importante e difícil de cuantificar, debería incluir as relacións xerárquicas e de dependencia que, como tentei plasmar na exposición, pues, se producen entre territorios, non? Con consecuencias directas sobre a economía e o benestar das persoas e dos territorios. Así, se nos cinguísemos o resultado das contas para analizar a viabilidade dun territorio por si mesmo, teríamos un resultado sorprendente, que é que a Comunidade de Madrid, que é a que ten, xunto con Cataluña, maior déficit fiscal, pois lle resulta totalmente ruinoso pertencer ao Estado español. Iríalles moito mellor pois sendo un Estado independente, non? Parece que todo, moi boa parte do que se recauda ali, pois ten que ir destinado en forma de solidaridade a outros territorios. Ben, pois imaginemos esta situación. Imaginemos, non? É certo, Madrid, novo Estado independente, pois contaría cas moitas ventaxas de ter usado durante séculos pois os resortes dun aparello de Estado en beneficio propio, pero tamén nos atoparíamos cun novo Estado sen todos os beneficios que se derivan da súa actual situación e da súa actual capitalidade, pois, onde deixarían de percibirse cuantiosos salarios de miles e miles de altos funcionarios do Estado, onde pecharían os actuais organismos públicos e empresas dependentes da administración radicadas ali, tampouco se instalarían ali sedes operativas de empresas que teñen os seus centros productivos noutros territorios do Estado, as grandes constructoras madrileñas, pois seguramente se lles quedarían sin boa parte do seu negocio, acabaría se lles ese recurso a obra pública e en todo o Estado. E ben, pois sería un novo Estado que non tería un acceso a enerxía eléctrica, non ten capacidade para xerar enerxía eléctrica propia, pois non tería apenas recursos naturais e tampouco ten, que digamos, pois moitas empresas punteiras en xeración de valor engadido, en innovación, etc. Non? Pois, bueno, alguén cree que sería un Estado realmente viável? Eu creo que ben o contrario, é a súa posición xerárquica controlada por este lobby do que falei anteriormente e o uso en beneficio propio do aparello e da estrutura do Estado, o que lles dá unha posición pois ben diferente á posición de dependencia e de periferia donde se sitúa, donde se insire Galiza. E isto, bueno, supoño que en algunha cuestión afondaremos máis agora no coloquio, pero é o que quería comentarvos. Gracias.